Ola, son Usain Bolt, pero bueno, a xente chámame Joseiño. Que tal, que va, son Federico Pérez. Nada, quero vos convidar a participar nunha carreira que se vai disputar en Ribeira o día 9 de xullo. Bueno, disputar é unha palabra que non, aquí a verdade que non lle cae moi ben. A carreira pola diversidade, organizada pola Asociación Ámbar de Ribeira. Nada, son 5 kilómetros, teste que apuntar e disfrutar e botar unha man, que é do que se trata. Podes correr, podes andar, podes jatear, ir a modo, ir a rastras, non vai ninguén atrás túa apurándoche con bimbio, nin nada. Simplemente apura, eso sí, apura a inscribirte, vale? Inscríbete o día 9 de xullo en Ribeira, Asociación Ámbar, Carreira pola Diversidade. Veña, non faltes.